Como sabedes, o 8 de marzo está convocado un paro internacional de mulleres, convocado en máis de 57 países do mundo, no que Galiza pois secunda, non? E convoca, por tanto, este paro internacional. No caso da nosa central sindical, nos o pasado 27 de xaneiro rexistramos unha convocatoria de folga na Consellería correspondente a paros parciais de 2 horas en cada unha das quendas. Estes paros van ter lugar entre as 0 e 2 da madrugada, entre as 12 e 2 da tarde e entre as 7:30 e 9:30. Por que estes tramos horarios? Porque entendíamos que era facilitaba que todas as mulleres asalariadas poideran realizar folga en cada unha das quendas de traballo que tiveran, non, con independencia pois da súa vinculación laboral, e ao tempo facilitar tamén que as mulleres, alén de abandonar os seus postos de traballo, pois puderan participar nas movilizacións nunha xornada como a do 8 de marzo, non? Para nós, que vimos denunciando xa durante bastantes anos a hipocresía, non, que xira ao redor da conmemoración dunha data como 8 de marzo, porque entendemos que estaba a ser, digamos que conmemorado dun xeito rutinario e dun xeito completamente hipócrita por parte das, precisamente das institucións que vulneran os nosos dereitos, que lexislan contra os nosos dereitos e ao mesmo tempo pois que son os causantes, non, da situación de desigualdade que vivimos as mulleres en Galiza. Daí que o formato que nos entendemos que debe de responder, non, 8 de marzo, sexa un formato plenamente mobilizador, un formato de denuncia, un formato de visibilización desta realidade que amosará a compañeira Nati, pero tempo tamén de repulsa, non, para poder amosarlle a propia cidadanía que non só estamos fartas, senón de que abonda xa de que se recorten os nosos dereitos, de que se nos acose, de que se nos violente e de que se nos discrimine polo mero feito de sermos mulleres. A fenda salarial no ano 2016 foi do 22,3%. Se comparamos co ano 2008, era do 25,5%. Vemos como aquí se acortan as diferencias con respecto aos homens. A explicación está no que, pues, no que decía antes, polo empeoramento das condicións salariais de os homens. E ademais hai outro feito, que nestes dous últimos anos, cando xa empeza a incrementar os salarios lixeiramente e incrementou a ocupación, tamén se volve a aumentar a brecha salarial entre homens e mulleres. Que explica estas diferencias tan grandes entre as condicións salariais ou entre as retribucións dos homens e das mulleres? Son moitos os factores, non? Desde os tipos de xornadas, maior porcentaxe de xornadas parciais das mulleres, maior temporalidade, duración dos contratos menor, como vos enumerarei logo. Influye tamén moito a rama da actividade onde as mulleres traballen. Son maioría, e aquí sí que quería facer unha distinción entre o sector público e o sector privado. A Axencia Tributaria entende ou engloba ou en servicios sociais a todo o sector público, sanidade, educación e toda a administración pública, non? Entonces, aquí están ocupadas o 30% das mulleres, máis ou menos, en Galicia. Aínda, en principio, o acceso pois, sería igual para todos. Entramos por a oposición, entras por unha oposición e o salario en principio debería ser o mesmo, non? Pois neste sector a brecha salarial é do 16%. Aquí márcase claramente como os postos de dirección ou os postos de responsabilidade están vetados ás mulleres totalmente, non? Se sacáramos fora este sector, probablemente estaríamos falando dunha brecha salarial máis cerca do 30% que do 22% que estamos falando de media. Ademais, no sector na rama de outros servicios persoais e de lecer, que é despois de servicios sociais, é dicir, de educación, sanidade, a que acolle a maior número de mulleres, estou falando creo que en torno ao 15-16% neste último ano, foi a rama onde máis aumentou o emprego femenino desde o ano 2009, desde o ano 2008. Foi onde máis baixou o salario. Tamén en esta rama, estamos falando dun 15% máis de mulleres e case un 15% menos de salario. Non acadan de media o salario mínimo interprofesional. Estamos en 7.600 euros. Aquí é onde se está creando emprego. En estas ramas de actividade que está, pues, bueno, como decías tú, o cuidado dos maiores, o servicio doméstico, pues, bueno, todos estes servicios que están moi mal pagados, moi feminizados e moi mal pagados, e é aí onde se está creando emprego, e ademais, como veremos despois
na ocupación, segundo a EPA, en mulleres de idade avanzada, en mulleres maiores, os que están facendo cargo destos servicios, non? Pois dende o ano 2009, no único tramo donde aumenta o número das asalariadas é nas que perciben menos da metade do salario mínimo interprofesional, que se corresponde con esa rama de actividade que falábamos onte. Estamos falando agora que en torno ao 20% das mulleres asalariadas non chegaron aos 1.800 euros ao ano, no ano 2016. E aumentou, é dicir, baixaron os ingresos, en cambio son un 14% máis, son o 20,7% das asalariadas. Pola contra, as de maiores ingresos, as de máis de 10 veces o salario mínimo interprofesional, baixou casi un 20% o número de mulleres neste tramo, pero en cambio os ingresos desas poucas que quedaron aumentou un 44%. É dicir, hai unha polarización tremenda de ingresos. Solo así, no ano 2009, ou unha muller do tramo de ingresos maior equivalía a 61 mulleres do tramo de ingresos inferior. Hoxe, unha muller equivale a 91 mulleres. No que despois xa máis os datos da EPA, pois tamén o mismo que ocurre co tema dos ingresos, pois houve un acercamento aos homes en moitos indicadores e, repito, novamente polo empeoramento das condicións dos homes. Non? A población activa. A población activa globalmente descendeu, pero entre as mulleres aumentou. Hai 10.600 mulleres máis en activo que había no ano 2008. En cambio, entre os homes, 77.000 menos. O sea, mirai como se foi acercando a tasa de actividade de homes e mulleres. Había unha diferencia de 16 puntos no ano 2008, hoxe a diferencia de 8 puntos. Pero onde aumenta a población activa femenina? Entre as maiores. Entre as menores descende moitísimo, pero aumenta sobre todo entre as maiores de 55 anos, que se corresponde un pouco con esas actividades que describía anterior. Hoxe aínda se manteñen 27.500 ocupadas menos que no ano 2008, mulleres. Os homes son 121.000 menos. Hai menos mulleres ocupadas e mudou tamén as características do emprego neste período. Empeorou tanto para homes e para mulleres e en algúns indicadores incluso tamén nos acercamos. Empezando pola idade, aumenta o emprego entre as maiores de 45 anos, descende entre as menores de 45 anos, sobre todo entre a población máis nova, fruto especialmente da emigración. Hai unha caída demográfica, pero é emigración, e ademais é emigración que é prácticamente imposible de cuantificar. En calquer caso, ahora mismo, a población ocupada, o 46,8%, casi o 47% das mulleres teñen máis de 45 anos. No ano 2017. Hai un envellecemento tremendo da población ocupada. O 21,8% traballan a xornada parcial. No caso dos homes son o 6%. A tasa de temporalidade situouse no 28,7%. Volve a estar medrando a tasa de temporalidade. A pesar desta caída de ocupación, o número de contratos que se registrou a nome de mulleres non deixou de medrar neste período. Ano tras ano estamos alcanzando un máximo histórico. Todos os anos rematamos con un máximo histórico de contratación. Menos mulleres para cada vez máis contratos. Lógicamente é unha rotación tremenda da contratación. Hai unha media de 3,8 contratos por muller con contrato temporal, non? Porque ao 35% dos contratos que se registraron no ano 2017 duran menos dunha semana. Quedaríanos a población parada, que aínda hoxe se manteñen 31.100 mulleres paradas máis que no ano 2008. O 40% levan máis de 2 anos paradas. Co cual, se a isto unimos esta porcentaxe tan elevada de paro de longa duración con contratos de tanta escasa duración e tan alta rotación, fai difícil que poidan acceder a unha prestación cando quedan no paro, non? De feito, a porcentaxe de mulleres cobrando algún tipo de prestación é do 47%, a dos homes é do 57%. Unha vida laboral tan precaria leva que a hora da xubilación a fenda se multiplique con respecto aos homes, non? As bases de cotización media son 80,7% da dos homes. Non mellora ni na población máis nova. Non está reducíndose as brechas en ningún caso, nin para a xente máis nova.
os anos de cotización logo de unha vida laboral tan precaria leva que no momento da xubilación, o último ato é do ano 2016, as mulleres que se xubilaron no ano 2016 tiñan de media 22 anos cotizados, os homes 33 anos cotizados. 10 anos máis cotizados unha muller que un home. Lógicamente, eso leva a que a fenda das pensións sea moito maior aínda que a fenda salarial. A fenda das pensións foi do 35,4% no ano 2017.